Boa tarde. Sede benvidas e benvidos un ano máis a este, xa que se poderíamos dicir que tradicional acto do Museo de Pontevedra polo Día Europeo de Arte Rupestre. Trátase esta dunha xornada na que intentamos achegar un pouco máis a arte rupestre ao gran público, indo un pouco máis alá do que normalmente nos permiten outros elementos, como poden ser a exposición permanente. E este ano, como xa veríades no título, achegámonos a un elemento que nos cadra moi de preto, como son os petróglifos. Non é para menos nunha provincia como a nosa, na que temos unha particular concentración deste tipo de gravados. Iso sí, dás un paradoxo que, de feito, falábamos antes de situarnos por aquí, que é que a maior parte da poboación galega nalgún momento visitou unha estación de arte rupestre ou polo menos está familiarizada con motivos como pode ser os labirintos ou os cervos, pero a interpretación que teñen ese tipo de símbolos segue a ser unha gran incógnita para a maior parte da sociedade. Precisamente para falarnos dese tipo de interpretacións, temos hoxe o privilexio de contar aquí con Manuel Santos Estévez, o cal agradezo en nome do museo profundamente que accedese a chegarse aquí para este acto. Manuel Santos é arqueólogo especialista en arte rupestre, doutor en historia no ano 2004 pola Universidade de Santiago de Compostela, foi membro do Laboratorio de Arqueoloxía da Paisaxe do Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento entre os anos 1995 e 2009, nos cales dirixiu varios proxectos arqueolóxicos, entre os que poderíamos destacar polo día de hoxe o de documentación do Parque de Arte Rupestre de Campo Lameiro. En 2009 segue a súa actividade como investigador no Instituto de Historia do CSIC en Madrid. Entre os anos 2014 e 2020 foi investigador postdoutoral na Universidade de Domiño en Portugal, e desde o ano 2022, penso que ainda agora, membro do INCIPIT CSIC en Santiago de Compostela. Asemade, participou de proxectos relacionados co arte rupestre en varios países, como pode ser Suecia, Chile ou Portugal. Publicou máis de medio centenar de escritos sobre arte rupestre, escultura e arqueoloxía de espazos sagrados. Con todo este currículum que acabo de mencionar, coido que eu non debería engadir moito máis, xa que tampouco quero comer tempo da conferencia. Unha vez finalizado, disporemos dun pequeno tempo onde o público poderá expoñer as súas preguntas ou dúbidas que poidan xurdir. Non podo rematar esta presentación sen antes agradecer a Garledo e a Moisés Álvarez, que non están aquí, pero xa os menciono, porque sen a súa axuda e colaboración o día de hoxe non sería posible. Sen máis que engadir, moitas grazas a todos os asistentes por vir, a pesar do amable e apacible tempo que houve esta mañá. Agardo que disfruten da conferencia. Moitas grazas. Bueno, pues moitas grazas pola presentación. E, bueno, o que teño que decir é que o que estou agradecido son eu, en primeiro lugar, por ter organizado estas xornadas e, en particular, este acto dedicado en conmemoración do Día Europeo de Arte Rupestre. E, en segundo lugar, agradecido por terme permitido participar, non? De forma activa en este día tan sinalado, pero, sobre todo, non en institución como é o Museo de Pontevedra, tan históricamente destacado desde os comezos das primeiras investigacións relacionadas ca arte rupestre, ca arte rupestre de Galicia, o que nos leva tamén a non esquecer algo que non sei se está suficientemente repetido, pero, se acaso, me gusta decirlo sempre que teño ocasión, que en Galicia temos das zonas máis destacadas de arte rupestre aire libre de Europa e das máis destacadas do mundo, dos lugares máis coñecidos, inda que isto realmente ao final non se vexa reflectido moitas veces na producción científica, na producción académica. Ben, para empezar, bueno, cando se me ofreceu a posibilidade de dar esta charla no museo, e me dixeron, bueno, buscar un tema, te agradeceríamos que buscaras un tema un pouco
que fuera atractivo para o público en xeral, non? E a verdade que non, a primeira cosa que se me veu a cabeza foi a falar dun tema que é casi tabú no mundo da arte rupestre no que é a Península Ibérica, que o significado parece mentira, pero é así un tema que normalmente non se aborda. Parece que existe unha especie de claudicación sobre este tema, que damos por feito de que non é posible acceder a polo menos unha parte do significado de algúns dos motivos que aparecen nos petróglifos, pero neste sentido gustaríame dicir que isto é algo que prácticamente só acontece na Península Ibérica. Un canto sai da Península Ibérica as cousas mudan de forma radical, e o tema do significado é un tema que se aborda de forma normal, porque existen metodoloxías que nos permiten acceder a parte dese significado destas representacións. Comentábamos antes que un das razóns que se argúen para decir que o significado non é accesible e é que, claro, a xente que fixo estes gravados ou estas pinturas xa morreu e entón se rompeu esa transmisión do seu significado. Pero é que, quero dicir, en este sentido, tamén hai que recordar que se construíron os dólmenes ou construíron os castros, tamén morreron. E, sin embargo, podemos investigar sobre estes sitios e saber a súa funcionalidade. Podemos saber, en certo modo, como vivían as xentes na prehistoria, a pesar de que ningún deles non lo pode contar directamente. E, de feito, esa é a razón de ser da arqueoloxía prehistórica. Acceder ás formas de vida, ás formas de pensamento, á simboloxía, etc., daquelas persoas que nos antecederon e que poboaron este país antes de nós. Ben, como dicía antes, unha das zonas máis destacadas na arte rupestre europea, especialmente na arte rupestre aire libre, é precisamente o noroeste da Península Ibérica, especialmente Galicia e Portugal, que temos aquí en vermello, e é porque, en xeral, inda que existen outros estilos, al menos dous estilos máis, dous ou tres máis, os máis reconhecidos en Galicia a coñecida como arte atlántica. E a arte atlántica, digamos que é unha das, se pode chamar unha das tres rexións rupestres, unha das catro rexións de arte rupestre de Europa, xunto con que a coñecida como a arte escandinava, outras zonas destacadas, a arte alpina, onde destacamos aquí Valcamónica e Montbegó, e despois está toda a arte esquemática, o que é a tradición ibérica, formada pola arte levantina e arte esquemática fundamentalmente, que na súa maioría son pinturas. E a arte atlántica, curiosamente, ten unha distribución bastante peculiar, e é que temos un núcleo, digamos, eu me atrevería a dicir que un núcleo principal no noroeste da Península Ibérica e despois na Illa de Irlanda e no norte de Gran Bretaña, entre o norte de Inglaterra, Escocia e Irlanda. Digo porque é peculiar, porque é unha distancia de varias, dunhas cantas unha distancia considerable dunhas cantas millas entre o que é as costas galegas e as costas de Irlanda. E isto xa nos está falando da importancia que tivo a navegación, alo menos dende o Neolítico, para os productores da arte rupestre atlántica. Aquí temos algúns exemplos máis representativos das outras tradicións rupestres europeas. Primeiro, a rexión escandinava, que se caracteriza sobre todo por esta presencia de barcos. É curioso como os barcos é un símbolo prácticamente nacional entre os suecos e os noruegos, e mesmo tamén entre os daneses. E iso acontece, pois, por menos desde o Neolítico, e é o que se vai herdando ao longo de séculos,
Todo mundo creo que coñecemos o mundo dos vikingos, pero es que mesmo na actualidade os barcos son utilizados, así como aquí se utiliza moito as espirais, os círculos concéntricos como logotipos de empresas, en Escandinavia é moi frecuente usar os barcos, ¿no?, como logotipos de diferentes empresas. Bueno, a arte alpina, que é algo así casi con a cosa medio camiño, ten elementos moi típicos, recoñecibles, semellantes ao arte atlántica, pero sobre todo ten unhas semellanzas iconográficas, estilísticas con Escandinavia, ¿no? Pero aquí, en canto a estilo, en canto a forma de producir arte, en relación a iconografía, está máis cercanos a nos, non? ao noroeste da Península Ibérica, onde vemos estas escenas de monta de cabalos, cervos, etc., non? Laberintos, bueno, e todo ese tipo de motivos que vamos a ver despois. E, finalmente, o que se coñecida como a región ibérica, que sobre todo son pinturas en abrigos, e onde, digamos, o elemento máis destacable son as representacións esquemáticas de figuras humanas. Ben, unha das elementos que chaman a atención na arte rupestre europea, que a pesar de estar, digamos, aparentemente desconectada xeográficamente, porque se vos fixades na distribución da arte rupestre de Europa, entre estas rexións hai zonas baleiras de arte rupestre, e, sen embargo, podemos observar semellanzas en canto a, sobre todo en canto a temática e en canto a forma de representar a realidade en todas elas. Dende a arte de cazadores, dos últimos cazadores-recolectores, non? Do mesolítico, onde predominan, como podes ver, por exemplo, aquí, as representacións naturalistas, como a partir do neolítico predominan os elementos esquemáticos, naqueles sitios onde se produciu arte do neolítico. Para a Idade do Bronce, digamos, é algo así como a era da tecnoloxía, a era dos artefactos, e os protagonistas das composicións son os artefactos. No caso, por exemplo, de Galicia, pues temos as armas, igual que na zona alpina, ou, por exemplo, en Escandinavia, pues, os barcos, non? Teríamos a excepción da área ibérica, pero, bueno, ten certa peculiaridade, porque seguramente cada vez hai maior acordo en que a arte rupestre esquemática da Península Ibérica se extingue nos primeiros momentos da Idade do Bronce. E, finalmente, esta arte chega aos seus últimos episodios na Idade do Ferro, cando a arte se volve moi narrativa, onde hai un predominio das representacións de guerreiros exhibindo as súas armas, etc. Digamos que é unha representación desta ideoloxía que xa se inicia na Idade do Bronce, unha ideoloxía belicista e que seguramente trata de legitimar de forma intencionada ou non intencionada, pero que ao final legitima ese dominio social dos guerreiros, ¿no?, sobre o resto da sociedade. Ben, vamos a empezar xa a entrar, digamos, no tema que nos trouxo aquí, que é o tema do significado da arte rupestre. Imos a centrarnos únicamente en dous grandes conxuntos, os dous grandes conxuntos principais, me refiro a conxuntos temáticos que podemos encontrar en Galicia ou no norte de Portugal, que son, por un lado, as combinacións circulares e, por outro, os cuadrúpedes, fundamentalmente cervos e cabalos. E vamos a empezar por a arte rupestre xeométrica, por a arte datada no neolítico, a máis antiga dentro da tradición atlántica, que, como a miro de vos xa sabedes, pues está configurada fundamentalmente por motivos circulares, por liñas, por cazoletas, elementos, digamos, xeométricos simples, máis simples e algúns de certa complexidade, pero se caracterizan fundamentalmente, e isto é un punto importante para despois comprender o significado desta arte, e é que hai unha tendencia clarísima a utilizar superficies horizontais.
de tal forma que calquera que quera contemplar estes grabados o que adopta é un punto de vista cenital. Isto quer dizer que calquera que se aproxime a calquera destes petróglifos clásicos de convencións circulares ten que mirar cara abaixo. Pensade, por exemplo, que na actualidade non é falta xa que sair deste edificio, a maioría da producción artística de calquera época está en superficies verticais. Por lo que sexa, se adoptou esa convención. Este outro tipo de representacións que na actualidade se siguen facendo en superficies horizontais, que vamos a ver despois. Ben, a maioría destes diseños xeométricos tamén se compoñen algo, se acaban construindo seguindo, digamos, unha tecnoloxía de collage. Temos un elementos fundamentais que son os puntos, os círculos e as liñas, e como a base de ir combinando estes elementos se van adquirindo cada vez unhas composicións cada vez máis complexas. E entón, bueno, sería importante que retiveramos estes elementos básicos que definen esta arte do Neolítico no mundo atlántico, que son estes paneis horizontais, uso de, a pesar de ser elementos pedras horizontais ou superficies pedras horizontais, se observa certa preferencia polas superficies irregulares. A veces pode existir, a veces parece que como que sigue unha lógica diferente a nosa, non? A arte moderna ou arte contemporánea, digamos, a partir sobre todo de época romana, o que busca son superficies lisas, superficies neutras, por exemplo, para pintar, non? E iso se conservou, pois, prácticamente hasta o século XIX. E, sin embargo, na arte atlántica se buscan intencionadamente superficies irregulares. E vamos a ver despois por que se buscan superficies irregulares. E despois, en terceiro lugar, a perspectiva cenital, que é importante. E, en terceiro lugar, que existe un alto grado de integración entre os elementos. De tal forma que unha vez que son combinados son moi difíciles de separar uns de outros. Realmente non sabemos distinguir, separar, non sei, se un motivo, se estes son catro círculos concéntricos asociados ou son un círculo dentro de outro que contén unhas coviñas con unha liña, etc. A forma de describirlas e de separalas resulta moitas veces unha tarea complexa, non? Me refiro a iso, que un alto grado de integración, non? Entre os elementos que compoñen as figuras. Ben, outro aspecto importante para comprender esta arte é o papel da paisaxe. Por certo, non sei se coñecedes este petróglifo aquí. Isto ven un pouco a conto do que contaba ao principio de todo. Lembrades que estábamos falando de esa semellanza, de por que considerábamos, por exemplo, esa distribución tan peculiar da arte atlántica que aparecía na noroeste da Península Ibérica. Dábamos un salto de varios centos de quilómetros e nos encontrábamos no norte das Illas Británicas, e non é que sexa un arte semellante, é que a arte do norte das Illas Británicas é exactamente o mesmo. Hai un común acordo en que ese conxunto se considera un mesmo estilo, o estilo atlántico. Pois este petróglifo está, este da esquerda, no norte de Inglaterra, casi entrando en Escandinavia. E, bueno, posiblemente algúns de vos tivestes esa oportunidade de visitar os petróglifos das Illas Británicas, e seguramente concordaredes comigo en que son indistinguibles dos daqui. E, bueno, en este caso, pois podemos comprobar, non? É que mesmo a paisaxe tamén é semellante, a técnica de grabados, motivos utilizados, etc., etc., non? Bueno, pois, eu queria decir que tanto nas Illas Británicas como en noroeste da Península Ibérica, o papel da paisaxe é fundamental. E, normalmente,
Estes petróglifos son estar en lugares con... Me refiro a estes en concreto de convencións circulares, porque despois non vai ser tan frecuente en outras iconografías, en outras temáticas. Pero a visibilidade sobre a paisaxe. E isto quere dicir algo moi sinxelo, e é que a arte rupestre non é escritura. E isto, alguén o pode ver como un problema, non? Ao non ser unha escritura, nunca atoparemos esa pedra roseta que nos axude a leer estas esculturas. Pero, por outro lado, é unha ventaxa. Por que? Porque esta relación, ao non ser escritura, o que quere dicir é que esta arte está absolutamente integrada na paisaxe. E esta arte se expresa a través da paisaxe. Son igual que os mitos. Un mito non é o mesmo que un conto ou unha novela. Un conto ou unha novela é algo independente, se conta ou se relata de forma independente do lugar que te encontres. En cambio, os mitos, a pesar de que a nos chegaron escritos, por exemplo, a Ilíada, non? Ou a Odisea, ou calquera mito que coñezamos, nos chegaron a través do escrito, os mitos son orais, en orixen sempre son orais, e son inseparables da paisaxe. Os mitos necesitan expresarse a través da paisaxe. E por iso, nas sociedades tradicionais, mesmo hasta na Galicia tradicional, hasta non hai moitas generacións atrás, os mitos se expresaban a través da paisaxe. É moi común, se teñen recollido desde o século XIX esta actualidade, como, por exemplo, atribuían unhas pegadas dunhas ferraduras nun petróglifo, pois os paisanos o interpretaban como as pegadas da burra na que a Virxe María e o Neno Xesús fuxiron cara a Exipto. Fixadevos, están situando un mito na paisaxe que eles mesmos viven. E esa paisaxe, ademais, é resultado desa acción mitolóxica que tivo lugar aí. E iso é como temos que entender a arte rupestre. Calquera cousa que nos este contando a arte rupestre, de alguna forma, está relacionada con o lugar onde se encontran. Están contando cousas que aconteceron, ben de forma real ou ben de forma imaginaria, neses lugares. Ben, bueno, aquí temos eso, varios exemplos dese uso de superficies irregulares, esa preferencia por lugares... por pedras con gretas, con fendas, con saíntes, con zonas afundidas, mesmo con pequenos cursos de auga que pasan por encima dos deseños, ese aproveitamento das protuberancias. Mirad aquí que eso tamén seguramente coñecedes moitos de vos, estos casos de reaproveitamento de saíntes da pedra como para conferirlle a eses motivos como a terceira dimensión. E a mí gustame decir que, inda que ao final estamos chamando grabados, xa por costume, eu creo que propiamente a arte rupestre atlántica non son grabados, está máis cerca do que unha escultura, son releves, porque son elementos tridimensionais. E de feito esta xente non se conformaba, ao contrario que pasa no resto de Europa. No resto de Europa son grabados, pero aquí a xente se preocupaba, unha vez realizada a figura, de modelar, de retraballar, máis que de polimentar, de uniformizar os surcos, as superficies. Traballan máis como un escultor, máis que como un grabador. E... que acontece tamén ca arte atlántica e, sobre todo, con estes deseños circulares? Que, claro, había un elemento que cada vez me chamaba máis atención e era que, así como existe un estilo identificable, claramente identificable na Europa atlántica, de podemos encadrar os nosos petróglifos, existen deseños tremendamente semellantes e moitas veces incluso con composicións realmente moi semellantes prácticamente por todo o mundo. E isto, claro, necesita unha explicación. Como é posible que sitios separados por miles de quilómetros e moitas veces incluso por miles de anos, é dicir, que é imposible a súa comunicación directa,
que puderan desenvolver unha linguaxe tan semellante. Porque, fixadevos, en estes tres casos volven unha vez máis a usar superficies horizontais tamén. É dicir, que parece que estamos ante unha, algo así como unha forma de expresarse universal, non? Como se for algo común a boa parte da humanidade, que acaba, digamos, florecendo ou se acaba manifestando en distintas épocas e en distintos lugares do planeta por sociedades totalmente distintas, pero que acaban recurrindo os mesmos recursos. E quizáis para explicar isto é cando entra en xogo, deixamos ahora aparte un momento a arqueoloxía da paisaxe, da que estamos falando hasta agora, e entramos na etnografía. Entón, en cando nos encontramos, claro, con culturas que foron capaces de conservar o coñecemento da súa arte tradicional. Refírome a culturas aborixes australianas, que, por certo, me gustaría sinalar que iso que pasou todo a partir da segunda metade do século XX, ou máis ben as últimas décadas do século XX, e na actualidade cada vez está se reivindica máis o uso dos coñecementos das sociedades tradicionais para acceder ao significado da arte rupestre. Un dos primeiros investigadores que propuxo estudar arte rupestre de Australia para acceder ao significado da arte rupestre galega foi precisamente un arqueólogo moi vencellado ao Museo de Pontevedra que se chamaba Ramón Sobino Buigas. O primeiro que plantexa iso, e polo visto non se fixo moito caso hasta moitas décadas despois, que casi te empezou a virar a súa vista cara a Australia. Bueno, pois o que decía, que en Australia existe unha tradición chamada Mirlpa, esta de aquí, que consiste, sobre todo a Mirlpa é desenvolvida por mulleres, e consiste en rememorar narracións, mitos, contos ou mesmo feitos reais a través de debuxar co dedo, facer debuxos na área do chan. Se sentan ao redor, buscan unha zona despexada e aí, digamos, deseñan este tipo de... teñen un código recoñecible que consiste fundamentalmente en liñas, círculos e puntos e algún elemento máis, non? Como, bueno, pues este de aquí, por exemplo, que son pegadas de paxaros ou de outros animais. Pero, se vos fechades, son elementos semellantes os que despois vamos a topar en arte rupestre de Galicia, que son círculos concéntricos, liñas que poden ser ondulantes, rectas, e despois puntos. E, bueno, isto que suele representar unha persoa sentada. Ou unha persoa sentada, desde aquí non me caza, non podo ler ben se que pon, pero, bueno, en torno posiblemente a un fogar o que fora, non? Outras veces os círculos poden representar un campamento, un charco, unha lagoa. En xeral, ten ese significado xenérico de que é un lugar, os círculos concéntricos, un lugar, e depende do contexto, pode representar eso, pues un poboado, unha casa, un pozo, etc. Mentras que as liñas representan o movimento, tanto o movimento da auga, poden representar un río, ou poden ser camiños. E de aí deriva algo que sí que xa podemos considerar como arte rupestre, que son as coñecidas como paisaxes aéreas, que é un nome moi interesante, isto de paisaxes aéreas, que son estas de aquí, que son feitas con áreas de cores, e que estas normalmente o suelen facer homes, pero que están en unha linguaxe prácticamente parecida, non, a unha e outra, e usan recursos moi, moi semellantes. E os usan con mesmo sentido para relatar mitos, ou ben mesmo para dar información acerca da paisaxe circundante do lugar. Mirade, por exemplo, aquí, en este
volvemos a encontrar elementos semejantes, ¿no? Esos círculos concéntricos con estas líneas, más círculos concéntricos, y aquí también una especie de pegadas de animales. De tal forma que, con frecuencia, estas representaciones suelen tener varios niveles de significado y dependen de la persona que os lea o de las circunstancias en las que esté, puede interpretarlo de una forma o de otra. Por ejemplo, esta misma representación, si no recuerdo mal, representa por un lado información sobre el lugar donde se encuentran. Un de estos círculos representa el lugar donde se encuentra esta representación. Esto representaría un camino y esto es una especie de poza de auga donde van los canguros a beber y que un lugar propicio para cazar. Pero tengo otro nivel de significado que representa un mito de la creación, no que los círculos concéntricos ya no representan el lugar donde se encuentran, o poblado donde se encuentran ni ninguna poza, sino que un remuiño feito por las nubes que dio lugar a primera lluvia en las orixes da vida según a sus creencias, y esto fue un río que alimentó esa poza. Quiero decir que ellos me falaban de un tercero significado que no podían revelar porque era estrictamente era secreto y que solo podían conocer los ancianos do poboado. Quiero decir que estamos ante una lenguaje universal con variantes evidentemente regionales que está sometida a diferentes interpretaciones, pero que a nivel general hay esa tendencia a que los círculos concéntricos representen lugares, las líneas o movimiento, tanto si son caminos como son o movimiento de auga, y después los puntos o otro tipo de símbolos son las pegadas de seres humanos o de animales, ¿no? Bien, bueno, y aquí tenemos pues más mapas. Estos están publicados en varias publicaciones que precisamente están especializadas, que siempre me llama atención o poco consultadas, que son estas publicaciones sobre realizadas por cartógrafos. Y es curioso porque cuando uno lee uno de estos libros monográficos sobre historia de la cartografía, se centra sobre todo a partir de época griega o de los primeros mapas chineses, etc., ¿no? Y después se van a época medieval, a época moderna, etc. Pero siempre reservan como tres o cuatro folliñas al principio, como diciendo, bueno, cosas que fan otras culturas, entre comillas, primitivas, para representar o espacios, es mapas más antiguos. Pero fijadevos como una y otra vez usan los mismos elementos. Me encanta especialmente este mapa que está feito do povo Catagua de Estados Unidos, creo que do século XVIII, si no lembro mal, y un mapa que yo pide facer un explorador inglés a un nativo Catagua, y o que fai, fixadevos, indicarles os poboados con círculos y os camiños que unen esos poboados a base de líneas. Y este, si no es normal, podría ser un río. Bueno, y aquí aparece, bueno, una figura humana, etcétera. Posiblemente podrían ser cultivos, no lo sé. Que digamos que adopta una vez más esa perspectiva cenital, ¿no? O espacio visto desde arriba, los círculos y las líneas. Aquí tenemos, por ejemplo, una vez más, ¿no? Esa representación de un poboado zulú en Sudáfrica, realizado en un petróglifo. Otra vez esa perspectiva cenital, que decir, que inda que ellos no pudieran ver ese poboado mayor desde arriba, o cualquier país de arriba, son capaces de imaginarse qué aspecto podría tener visto desde arriba, que no falla otra cosa que los primeros mapas que se hicieron, por ejemplo, en Europa, cuando no había tampoco tecnología para poder elevarse a cierta altura, pero así se imaginaba el territorio también desde un punto de vista cenital. Y de ahí, lembrade a importancia, digo, o significado, o sentido, perdón, de realizar estas representaciones en superficies horizontales, ¿no? De feito, creo que casi las pocas elementos figurativos que representamos en horizontal en la actualidad son precisamente los mapas, ¿no? Y cuando los ponemos en vertical,
siempre adoptamos, lógicamente, esa visión cenital, ¿no? esa vista aérea, como dinos os aborixes australianos. Bueno, aquí tenemos otros mapas, por ejemplo, este, ¿no? De los Shoshone, que es conocido como un mapa, y de feito existe un artigo sobre este petróglifo donde se compara elementos geográficos de la zona y se corresponden perfectamente. O río que pasa por esta zona describe exactamente esta curva. Hay algunos elementos reconocibles, otros no, porque seguro que se perdieron o se modificaron con tiempo, ¿no? Bueno, y aquí otro ejemplo más en Sudáfrica, que parece casi un calco de un petróglifo 2 de aquí. Y aquí otro petróglifo también conocido como Mapa, situado en Valcamónica, ¿no? Que puntualmente a veces casi vemos cosas, ¿no? tan familiares para nos, ¿no? Como estos círculos con coviñas, etc., ¿no? Y que parece representar o que se interpreta como ven como un poboado o ven como cultivos, y estos son caminos, ¿no? Que comunican estas zonas de cultivo. Bueno. Y claro, y si nos vamos a actualidades, fixadevos que es sorprendente como mesmo en actualidades, para poder representar o que se llaman, creo que no lo mencioné ahí antes, los mapas secuenciais. Normalmente, esta no es la forma habitual en que nos representamos su espacio. O do metro de Londres o de la línea de autobuses que hay en Galicia. Pero, ¿qué pasa? Que aquí o que están tratando de resolver no es una representación del espacio como normalmente representamos. O que están haciendo son mapas secuenciais. ¿Y qué es un mapa secuencial? Un mapa secuencial es un mapa que te di por dónde tienes que moverte para llegar a determinados sitios. Y eso os aproxima a esa forma de concebir, de pensar o espacio para muchas sociedades prehistóricas. Y que no conciben o espacio como un lugar, como una fracción do terreo delimitada, con sus montañas y, digamos, con una descripción exhaustiva de cada uno de los elementos de ese territorio, sino que se limitan a decir qué che fai falta a ti saber para poder ir de punto A o punto B. Y así como contemplan un espacio. De una forma, en cierto modo, funcional, a pesar de que vaya adornada con un montón de mitos. Y esto o que persigue, digamos, un metro de Londres. A mí un metro de Londres, para no perderme en él, si quiero ir de una parada a otra parada, me tienen que decir qué camino tengo que seguir, por cuántas paradas voy a pasar antes de llegar a mi destino. Me da igual si hay árboles por lo medio, lo mismo que decir con caliña de autobuses de Galicia. Digamos, una forma puramente funcional, pero o curioso, o más llamativo, que fixadevos, está representando espacio usando círculos y líneas, una vez más. Por alguna razón que desconozco, las líneas pueden intuir que uno se puede imaginar un río o un movimiento de una persona como una línea, ¿no? Pero en cambio los lugares podría representarlos con triángulos, con círculos, pero la mayoría de las veces son escogerse los círculos, curiosamente, ¿no? Y aquí, pero ¿qué acontece? Que una cosa es que formulemos una hipótesis xeral, dice, bueno, os petróglifos galegos con círculos concéntricos pudieran ser mapas, algunos deles. Yo tampoco digo que con esto esté resuelta todas las posibilidades de arte rupestre con círculos concéntricos, ¿no? Pero a lo menos parte dosificado de algunos deles posiblemente fueron mapas. Pero alguien puede decir, bueno, ¿y cómo sabes que era una casualidad? Bueno, hay casos en que se logró demostrar o por lo menos presentar argumentos suficientes como para considerar seriamente que se trata de mapas. Y un deles, o puse de primero porque fue muy sonado y se publicó muchas veces como primero ejemplo de un mapa prehistórico, falso, no o primero caso. Pero bueno, como tuvo mucha repercusión y la verdad es que está muy bien documentado, y es de esta lousa que se encontró en la Bretaña francesa, y que fue utilizada en la construcción de un monumento funerario, y
fixade, pois aquí está a representación da a fotografía da lousa, que non deixa de recordar, en certo modo, algún dos petróglifos que temos aquí, non? E na que non é unha zona de arte rupestre atlántica, sí que é unha zona da costa occidental europea. Pero se comparades os elementos, algúns dos elementos representados na lousa e o mapa da zona, sobre todo o que son os ríos, non? É que comparades o trazado dos ríos e son realmente semellantes. E mesmo, o mesmo releve da superficie, aquí non se aprecia moito, pero o releve, e iso me trae o tema das superficies irregulares, porque buscan superficies irregulares. Moitas destas irregularidades da lousa, das zonas máis elevadas, se corresponden tamén cas zonas de montaña da zona. E, ademais, bueno, podía ser moi fácil decir, bueno, vamos a... iso toca a tecnoloxía que temos na actualidade, vamos a facer un calco desta lousa e vamos a buscar por toda Francia ou por toda Europa hasta que encontremos un sitio que se parece. Pero es que non é o caso. Esta lousa está exactamente aquí, casi no centro do territorio que está representando. E creo que será demasiada casualidade, non? Que ese territorio que tanto se semella a representación da lousa, que sexa precisamente o lugar onde se encontra esta mesma estructura. Ben, pero bueno, o caso que eu tive unha oportunidade de publicar no 2008 outro posible mapa e bastante máis cercano daqui, concretamente en Tourón, e a verdade é que inda que non é unha representación perfecta, de feito, nunca esperaría unha representación perfecta. E de feito, bueno, é destas cousas que sempre digo, alegro-me moito de non tela descoberto eu, porque este petróleo foi publicado antes, nos anos 80, porque algún podía pensar, joder, es que hasta pensar que estaba falsificado, ¿no? Pero fixadevos a semellanza entre os cursos dos ríos, concretamente Tourón, sabedes que é unha zona moi coñecida de concentración de arte rupestre, e o certo é que chama atención esas semellanzas entre estes dous surcos que baixan en paralelo pola pedra e o curso destes dous ríos que delimitan precisamente a zona de arte rupestre. E concretamente, este petróglifo se encontra, igual que no caso da Bretaña francesa, exactamente no medio do espazo que está representando. Vamos a seguir avanzando. E temos algún caso máis. Isto me gusta especialmente porque, bueno, este ten un petróglifo moi coñecido, é a parte superior da Pedra das Ferraduras, que está en Fentáns, moi cerca daqui, non? No antigo concello de Cotobade, e xa prácticamente metido no concello de Campo Lameiro, onde está a outra zona de Chandalagoa. E esta tamén é unha das zonas de maior concentración de arte rupestre de Galicia, e concretamente estas dúas zonas de maior concentración son precisamente Chandalagoa e Fentáns, que nos encontra aquí pedradas das ferraduras, que son un sistema estructurado en torno a dúas cubetas e con brañas no seu fondo, que en torno ao cal se concentran todos esses petróglifos, e que están unidos por por un camiño que se pode seguir na mesma fotografía aérea e que posiblemente non se modificou moito con respecto a calquera época do pasado, porque os coñezades este sitio sabedes que é un relevo tremendamente escarpado, compartimentado, non hai moitas posibilidades de movimento alternativo. Por iso digo que é especialmente interesante, porque se un se quede espazar dun sitio a outro, pode ter este camiño e como moito outro máis que podía ser este daqui, pero non ten moitas máis posibilidades. E observade como as semellanzas en esta
coa parte superior do Petroglifo de Pedras Ferraduras, que curiosamente está formada por unha combinación circular de círculos concéntricos, por esta liña, non, que describe este cóbado do camiño, e que vai a desembocar a unha pileta natural. É unha pequena depresión que existe no Petroglifo, que cando chove se enche de auga. É dicir, que esta depresión na pedra lle acontece o mesmo que lle acontece a cueta de Fentán. Seguramente ahora de estar toda enchoupada con que chove todos estes días, non? Son lugares de reserva de pasto, e mirade como se repiten outra vez eses elementos, non? Círculos, liñas, e esta vez, en vez de cazoletas, pegadas de animais. As pegadas de animais están sustituindo as cazoletas, non? Eses puntos que tamén, esas pegadas de animais que tamén encontramos na arte tradicional de Australia. E, bueno, e decir iso, que quizáis a partir de agora deberíamos, non, intentar ver con outros ollos a arte rupestre das combinacións circulares e fixarse, por exemplo, en detalles. Non logrei identificar, bueno, perdón, este petróglifo con un sitio real, pero é curioso como nos lugares onde a pedra, de forma natural, ten máis pendente, os surcos describen estos zigzags, que o que de forma natural os camiños fan para salvar unha pendente, acaban describindo estes zigzags para que a pendente sexa menor, e en cambio en zonas máis chairas adoptan liñas máis rectas, que parecen estar describindo algo así, casi máis que como un mapa, como unha especie de maqueta do releve de algún lugar que ainda non conseguimos identificar, e que seguramente aconteza o mesmo con algún destas representacións, inda que, insisto, seguramente as posibilidades de significado poden ser moi variadas, e non temos por que considerar ni que todos son mapas ni que única posibilidade de interpretación. E, bueno, aquí temos un exemplo máis que tamén foi destacado polos seus publicadores, que iso está en Norte de Portugal, en Modín de Basto. Fixamos, o círculo amarelo indica, bueno, este é un castro, dentro do castro se encontrou na excavación este petróglifo, e fixadevos como as semellanzas, non, entre estes dous círculos concéntricos, un deles máis alto, outro máis baixo, aproveitando unha protuberancia, e a semellanza co releve da zona, non? E isto é relativamente frecuente observarlo en diversos sitios xa non só do noroeste, sino de máis sitios. E isto que me quería levar a esa interacción tan forte entre que non só é que os petróglifos estean na paisaxe, sino que construen esa paisaxe, sino que a paisaxe se manifesta nos mesmos petróglifos, non? E que hai, digamos, unha simbiose, unha cooperación entre o que é arte rupestre e o lugar onde se encontran para poder expresarse, non? Non sei que tramamos de tempo, creo igual xa vamos... Vale, bueno, pues entón casi simplemente, pues entón vou apuntar todo o que teño a continuación, o teñen así, por se acaso, pero non me vou a parar, non? Porque senón nos extenderíamos aquí moitísimo no tempo. Simplemente apuntar que a través da etnografía e da arqueoloxía de paisaxe podemos acceder a significado de moitos ou dunha parte deses petróglifos, e simplemente apuntar, por exemplo, se cambiamos de época e de iconografía e vamos, por exemplo, ás representacións de cuadrúpedes, veremos que cambian os patróns de emplazamento. Os cuadrúpedes tenden, inda que non ocurre no 100% dos casos, pero as grandes concentracións tenden a estar en lugares como estes, como o Outeiro dos Lameiros, en cubetas, en lugares pechados, onde é fácil acurralar, ter controlado, por exemplo, a unha manda de animais. O sea, non é casual que sean estes lugares os escollidos moitas veces para representar cuadrúpedes. Bueno, isto vou saltar porque é cosa máis complexa, pero decir que en diversos sitios
Estas representacións de cuadrúpedes suelen estructurarse en torno a dúas cubetas, unha situada na parte superior e outra na parte inferior. De modo que nos petroglifos da cubeta superior suelen aparecer xinetes montados a cabalo, acosando os, ben unha manda ben de cervos ou ben de cabalos, e na parte inferior suele aparecer o que se chama a representación da caza, na que eses, xa non aparecen individuos montados a cabalo, sino a pé, e suelen aparecer algún animal con lanzas cravadas, como ocurre, por exemplo, aquí, non en Campo Lameiro. Mira, aquí outra vez outra vista de un típico lugar moi apropiado para a conducción de animais, non? Entre zonas estreitas, escarpadas, que acaban desembocando nunha zona de braña natural, non? Esta estrutura vémola encontrar, por exemplo, en outra zona de Campo Lameiro, no Xanda, entre Xanda Carballeda e onde está e Monte Paradela, un topónimo totalmente esquecido, pero que é realmente o nome do lugar onde se encontra o actual parque de arte rupestre. Volvemos a topar en Tobrón, non? Estruturado en dous grandes grupos, con esa mesma estrutura iconográfica, con dúas cubetas, unha parte superior e outra parte inferior, e unha vez máis en Os Mouchos, na zona de Rianxo. De volta aparece outra vez este mesmo tipo de estrutura. E que ocurre? Quizás comparamos ca paisaxe dos curros, encontramos paralelismos realmente sorprendentes. Os curros se organizan tamén en torno a dúas cubetas. Unha zona na parte superior, onde son ir os mozos a noite anterior do curro para acurralar os animais nun lugar concreto, e a mañán seguinte son conducidos mediante xinetes a cabalo. É moi difícil conducir unha manda sen xente a cabalo, e é conducida hasta a parte inferior. Este é o curro de Morgadáns, que tiene unha oportunidade de seguilo desde o seu comezo hasta o seu final, e que un non podía evitar comparalo moitas destas representacións de que fai un individuo con dúas lanzas ou dous paus en torno a uns animais, non? E que fan estes xinetes, non? Seguindo o entorno a un cervo, ou que fan estas mandas de cabalos. Que estrutura é esta, non? Que non lembra bastante eses valados que existentes nos curros. Ou aquí directamente temos un grupo de animais rodeados, non, por unha especie de muro. Quero dicir que os paralelismos cos curros son a nivel iconográfico, a nivel da paisaxe, se estructuran da mesma forma, non? Como é un grupo de xinetes nos petróglifos parece conducir, non? Unha manda que é descendida hacia unha zona inferior, e esa mesma estructura volvemos a encontrar na arte rupestre, e vine de aquí comparado a estructura da paisaxe do curro de Morgadáns e, por exemplo, da estructura de Chantalagoa de Fentáns, non? Son distancias perfectamente recorridas nun tempo prudencial, nun tipo de releve que é fácil manexar unha manda grande de cabalos ou de todo tipo de cuadrúpedo grande. Pero, xa para finalizar, o máis sorprendente é a coincidencia na distribución xeográfica dos principais paneis con cuadrúpedes e nos lugares onde actualmente se conservan os curros. E fixaros que a única excepción desta zona norte de Lugo e bueno, parte da provincia da Coruña, pero hasta onde poden ver, porque documentación sobre os curros hai pouquísima. De feito, se buscades algún día en internet, tede cuidado con unha cita que se repita a esta saciedade e aparece en varias publicacións dunha falsa cita de Estrabón. Dice, pois xa contaba Estrabón, e abre comillas, os galaicos subían aos montes a coller os cabalos, os baixaban, e tal. É falsa, é unha cita falsa, non sei que na inventou, tivo éxito. Eu que non encontrei estaba encantado, porque dice, esta é a prova definitiva de que existían os curros
na de do Ferro. Fun, claro, que faz? Claro, vas a fonte original, non aparece por ningún lado. O sea, é unha cita falsa. Pero, aparte desa pouca documentación que hai sobre os curros, poden confirmar que varios destes, dous ou tres casos destes, son curros que teñen a súa orixe nos anos 70 ou 80. Son curros modernos, que se fixeron por imitación cos curros realmente máis antigos que son os que aparecen nesta zona de aquí, que é precisamente a zona de maior concentración de representacións de cuadrúpedes. E eu creo que aquí, sí, e aquí termino, e nada, moitas grazas pola vosa atención e pola vosa paciencia, e nada máis. Moitas gracias, Manuel, por esta conferencia que, bueno, a mí pareceume moi interesante, quero pensar que o público tamén, polo menos eu vin moitas caras de atención. Agora, na media hora que nos queda, podedes facer por parte do público as preguntas que irades. Hai por aí, está aí por aí Jorge co micrófono, levantades a man, xa vos levo o micrófono, preguntades en medo. Ola, boa tarde. Parabéns pola conferencia. Quería che facer unha pregunta. Bueno, a interpretación que fixeches, tíos, pareceume la mar de interesante a caída, identificando un pouco toda a cuestión das representacións, tanto que a paisaxe co espazo onde aparecen, máis cun motivo, digamos, funcional das mesmas, non? De cara pois a que poden ser ou ben representacións do terreo, do mesmo terreo, ou poden incluso servirlle de rastro a persoas que pasaban por ali sobre onde había animais ou onde podería haber caza ou onde podería haber pozas con auga. Entendo máis ou menos que a túa interpretación ten unha certa similitude con isto que estou dicindo. A miña pregunta vai orientada a outro tipo de petróglifos, ou mellor de carácter máis simbólico, como son eses que coñecemos como os labirintos, que o exemplo máis, digamos, coñecido sería o de Mogor. Ti partillas que esa representación simbólica tamén é posible dentro desta cultura de petróglifos, de que habería petróglifos claramente cun sentido funcional e outros que poderían ter outro tipo de sentido máis abstracto, máis simbólico, máis ligado, mellor, a crenzas. Pregunta interesante. Grazas pola pregunta, sí, porque creo que me vai axudar a aclarar unha cosa que dices, non expliquei ben. Efectivamente, teño unha parte funcional. Sobre todo, si collemos o paralelismo da arte australiana, non? Que e de aí, gracias a que deben ter esa parte funcional, por eso a veces encontramos esas semellanzas que a realidade, non? Que podemos identificar algún camiño, algunha braña, etc. Que acontece? Que a mesma paisaxe representada é concebida desde un punto de vista mitolóxico. É dicir, cando esta xente estaba, non sei, na braña de Fentáns, non estaban dicindo simplemente estamos na braña de Fentáns que gracias a sú, bueno, para as súas características, pues, en tempo de sequía podemos atopar pasto fresco para os animais, que tamén poden pensar así, sino que eso sempre estaba inmerso no mundo mitolóxico. É dicir, seguramente cada acción que facían na mesma vida cotidiana, levar os animais a pastar, ir a cazar e ir a facer o mellor, quen sabe, un curro, estaban evocando un acontecemento mítico, sempre, constantemente. Creo que foi un antropólogo, Mercia Eliade, que decía que nas sociedades prehistóricas, as que usan os mitos para explicar o mundo real é o mundo mítico, é o mundo real, e o mundo que vimos nós era unha mala imitación do mundo mitolóxico. Entón, quero dicir que, inda que tiveron unha función práctica, sempre iba a estar presente
ese acontecimento meteorológico que estaba ao mesmo tempo narrando ese sitio. Entón, se preguntas por... Claro, e o mellor un bo exemplo son os laberintos, non? Os laberintos, en certo modo, poden ser tratados como planos. Pero xurro que teñen moitas lecturas compatibles entre elas, que poden ser perfectamente interpretables. Pensemos, por exemplo, unha planta dunha igrexa de peregrinación actual, a planta, por exemplo, da Catedral de Santiago, ten unha parte funcional, que está concebida para que podan entrar os fieis de distintos sitios, se podan mover sin interrumpir a misa, etcétera, etcétera, pero ao mesmo tempo está representando a Cristo crucificado, a planta e unha cruz, porque representa a Cristo crucificado. Está evocando un mito. Que conste que... claro que se é un mito, non quer dizer que sea falso, inda que se popularizou moito o significado de que eso é un mito, como dicendo que algo é falso. Un mito, digamos, que é un acontecemento que todo o mundo dá como certo, inda que non está comprobada a súa veracidade, non? E que se transmite oralmente de xeración en xeración. Pero me parece un bo exemplo que o que é unha planta dunha igrexa que por un lado é funcional e por outra representa un mito, non? E supoño que os laberintos deberían ser algo dese estilo tamén, non? Hola. Mira, está claro que os laberintos se marcan o son un mapa cartográfico, non? Cenitalmente está demostrado un rapaz topógrafo aí en Santa Tecla. Supoño que coñecerás o estudo de que pon a subida do monte, todo eso. É curioso que en ese, según Cuevillas, citando Estrabón, os oestrimios eran os que estaban por ali, e despois viñeron os celtas, viñeron os romanos, pero claro, estás falando de os primeiros petroglifos, os laberintos, ata os de Cervos, pasaron 3.000 anos. Entonces, o significado que pode ter un aos outros perdese, non? Por ti falas dos curros da caza dándolle importancia á auga, que supoño que ya podemos dar ahora, que fai 3.000 anos, 5.000 anos, inda viñamos das glaciacións e había auga. Estaba moito máis a paisaxe, as brañas, estaba todo coberto de auga. Ali, entón, porque as culturas... Os romanos romanizaron os castros porque os castros foron poblados e xa estaban os oestrinios, os que fora facendo estas marcas. Porque é o que dicimos, coinciden os castros con os lugares de petroglifos. Entón, eso, a Iglesia Católica, ou, bueno, o cristianismo, fixo as ermidas onde fixeron os castros. Entón, é un significado etéreo, é unha cousa, dicir, no, este era o camiño, aquí o que estamos marcando é eso, o mapa. Bueno, eso, a interpretación ainda está, hai que estudiar moito, claro. Bueno, perdona, sí. Non é roña. Sí, a ver, son moitas cousas, son unha cousa interesante a que estás patexando. Evidentemente, tivo que haber cambios no significado ao longo de tanto tempo. E pensando que claro, que pasan diversas culturas, reinterpretan eses símbolos, pero eso por un lado, non? Que dou por feito que tivo que haber cambios, non? Transformacións na forma de ver os petróglifos, de atribuirles un significado ou outro. Pero ao mesmo tempo, ás veces é sorprendente a capacidade que teñen de perpetuar as tradicións, as sociedades orais. Non se coñecedes un... Eu parece que me quedé sorprendido, pero que un escrito dun profesor andaluz de finais do século XIX que foi destinado a Galicia, e el escribiu... Es que non me acuerdo que aldea era, e un costume que se extinguiu posiblemente pouco despois de que lo describise,
e describe unha danza que se facía, que facían os habitantes daquela aldea en na porta das súas casas nas noites de plenilunio, que hacían unhas danzas e tocaban a gaita, o tambor, etc. Resulta que prácticamente esa mesma tradición de bailar nas noites de plenilunio nas portas das casas é descrita 2000 anos antes por Estrabón para os galaicos. Quero decir que ás veces é sorprendente a capacidade de transmisión ao longo de xeneracións que a pesar de que chegaran romanos, que chegaran distintas culturas, se perpetúa esa tradición de, en cuanto ás creencias, non? E mesmo incluso na tradición de gravar. Un exemplo sorprendente é o de Valcamónica en Italia, nos Alpes italianos. Os petroglifos máis antigos son do Paleolítico Superior, en torno ao 10.000 a.C. Se empezou a gravar no 10.000 a.C. e non se deixa de gravar hasta a Idade Media, pero nos mesmos sitios, nas mesmas pedras, constantemente, durante miles e miles de anos. Arthur Pese ten algo, e supoño que será esa relación que falábamos antes, esa relación ca paisaxe, non? Que arte rupestre, digamos que contribúe a fixar ao chan eses mitos. Que, mira, poderíamos ir, bueno, outra vez a comparación que facíamos antes da Catedral de Santiago. A Catedral de Santiago está construída sobre un cementerio romano. E esa catedral sigue utilizándose na actualidade. E foi obxecto de reinterpretacións, modificacións, se lle cambiou a iconografía, etc. E sigue persistindo. Por que? Porque é o mito que a sostén. É o lugar de enterramento do apóstolo Santiago. Entón, esas crenzas, a nos non sorprende nada, non sei, que a religión mayoritaria en nosa sociedade fixe unha religión que naceu hai 2000 anos e se sigue practicando. Por que non vai ocurrir na prehistoria que algo dure 1000, 2000, 3000, 4000 ou 5000 anos? Non? É que non sei se respondín. Ah, non, claro, claro, sí, sí. Claro, se imaginan como vistos, claro, No, pero se imaginaban, claro, eles podían concebir como se vería isto desde arriba, ¿no? O poden imaginar. O famoso mapa de Galicia de Fontán non se inventara aviación cando... E o comparas... E si un colle un helicóptero e compara un mapa de Fontán coa vista de Galicia desde o aire, hai alguna diferencia aí, pero non hai moitas, ¿no? E, bueno, son capaces de... A xente sempre máis inteligente do que parece. Al final conseguían facer o que querían e se facían entender, non? Hola, boa tarde. Hola, boa tarde. Estou no medio dun mundo de entendidos, eu sou unha recén aficionada, entonces igual as preguntas que fago son un pouco estrafalarias, pero unha consideración, un amigo que bueno, viu un petróglifo, eu son da zona da Amil, entonces ali no Acibal temos atopado no último ano bastantes petróglifos con motivo da construción dun polígono eólico. Entonces un aficionado representaba, atopou nunha pedra un que lle parecía recordar
a osa maior, osa menor, non sei se eso o contemplas ou non, porque enseñábanos a representación que facía e parecíase. E logo quería tamén, se tes algunha opinión, nos atopamos entre 5 ou 6 tetrasqueis exentos no cumio do monte, nos cotos, no alto dos cotos, casi facendo unha liña, bueno, porque, claro, pola dorsal do monte, non pola parte máis alta do monte. E que significado poderían ter eses tetrasqueis? Moitas grazas. Vale. Sí, o tema do ceo cada vez se ten máis en conta. E eu creo que por pura coherencia, porque o ceo é parte da paisaxe. O sea, a paisaxe, digamos, é aquel territorio que podemos ver desde un lugar determinado. O ceo forma parte dele, o sol, as estrelas, etc. E de feito, o sea, que non son o zodíaco, é unha representación de mitos, casi da parte da mitoloxía mellor conservada, ¿no?, representadas en elementos do ceo en vez de ser na elementos da terra. Sí, por suposto. E sobre a simboloxía dos tetasqueis ou das cruces gamadas ou todo ese tipo de elementos, normalmente sí que teñen que ver con elementos astrais, casi sempre. De feito, hai, por exemplo, estelas funerarias de Edo Ferro e esta época romana, en que moitas veces, por exemplo, a veces moi claramente en estelas funerarias que ves a lúa e a representación do sol, non? De forma moi recurrente. E a veces, en vez de poñer o sol, poñen pois, un trisquel, ou un tetrasquel, ou unha cruz gamada. Que está, en certo modo, parece que están representando elementos astrais, posiblemente solares, claro, pero de forma moi xenérica, non? Porque, insisto, non xenérico, porque moitas veces pode haber matices, non? Que cambien o significado, pero que alguna significación, de certo modo, como momento dos astros e tal, sí que está relacionado. Había que ver en cada caso concreto, non? Bueno, hola, boa tarde. Parabéns pola charla, a verdade foi moi interesante. A miña pregunta vai un poquinho enfocada a algo que non, bueno, non se fixo alusión na charla, non? E non sei, bueno, un poquinho, a mí resulta algo moi curioso, non? Que a figura dos podomorfos. Por exemplo, pois non sei vostede que podería aportar, non? A nivel cronolóxico, se se podrían englobar dentro das primeiras manifestacións ou que simboloxía podían ter, non? Referente pois esos espazos, non? Porque, bueno, teño entendido que hai moi poquinhas representacións, algo en Irlanda, aquí temos o petroglifo das Penisas Pequenas, en Monteferro, que é unha maravilla. Non sei que podría informarme un pouco, aportar, non, sobre a figura dos podomorfos. Grazas. Grazas. Mira, curiosamente, tive a oportunidade con un compañero, con un especialista, con Marco García Quintela, profesor da Universidade de Santiago, de facer varios traballos precisamente cos podomorfos. Porque era un tema que estaba como apartado e tradicionalmente se considerou como de época histórica, como que non eran prehistóricos, etc. ¿No? E o certo é que atopamos bastantes referencias sobre o significado dos podomorfos. Na maioría dos casos, había dos grandes grupos. Un deles que se relacionaban con pegadas de santos, de persoas destacadas que pasaron por ali e deixaron a súa pegada, pero, sobre todo, están relacionadas con ritos de nomeamento de líderes, de reis, de condes, de líderes militares, etc. O rito consistía en desplazar un dos pés, colocarse encima da pedra, e moitas veces nestas tradicións se conservan escritos, sobre todo, a maioria delas en Escocia. O que contan era que subían a un monte donde había unha pedra con unha pegada humana, con un podomorfo, que ese podomorfo era a pegada do primeiro rei ou primeiro conde ou antepasado de un momento indeterminado mítico, e que únicamente o líder legitimado para facelo podía colocar o seu pé descalzo sobre esa pedra
entonces procedía o rito de denominamiento como líder, ¿no? Y a verdade que nos encontramos en Galicia diversos sitios onde se contaban cosas semellantes, ¿no? De nomeamento de líderes sobre pedras, onde ás veces sí, ás veces non, aparecía un podomorfo gravado, ¿no? Entón, por lo menos, parte do significado deses podomorfos estaría relacionado con iso, ¿no? E por que un pé descalzo? Ten que ver con un... se consideraba, sobre todo nas sociedades célticas, que o rei era o encargado de fecundar a terra. E esa terra se fecundaba a través do seu pé. Ele colocaba o seu pé descalzo sobre esa pedra que representaba o territorio e a través dese rito, simbólicamente, fertilizaba a terra, non? E por eso que cando había época de malas colleitas se ia botar a culpa ao rei porque non fora capaz de fecundar correctamente a pedra, non? Existen esas tradicións. Entón, si era exactamente iso que pasaba aquí, pode ser, pero algo semellante debía ocurrir. Encontramos un documento interesantísimo datado no século XIX en Vigo, onde o representante da cofradía dos pescadores tería que ser nomeado sobre unha pedra que había no que se coñece como a Praza da Pedra. Se coñece a Praza da Pedra porque había unha grande laxe, e hasta o punto había sido importante que ese nomeamento fuera sobre esa pedra, que a documentación que temos é precisamente por un litixo derivado de que nomearan o representante dos pescadores na entrada da Igrexa de Santa María. E entón, o argumento en contra de que fora nomeado era que, es que non, era totalmente incorrecto que fora nomeado na porta da Igrexa. Tiene que ser nomeado sobre a pedra como se fixera sempre. Es decir, que temos outra vez un representante, algo así como un líder social, que é representado sobre unha pedra, ¿no? E despois hai outro caso no Concello de Cabanas, no que hai unha pedra coñecida como a pedra da elección, onde, según a tradición, se elexían os alcaldes da vila, se nomeaban sobre esa pedra. E sobre esa pedra, curiosamente, existe unha pía natural, totalmente natural, pero que casualmente ten forma de pé. E din que eso era... que ese pé estaba relacionado con ese rito de nomeamento do alcalde, ¿no? A ver, algunhas delas claramente tenían que ser de idade do ferro, pero seguramente seguiron sendo utilizadas, porque unha cousa é a tradición culta e outra cousa a tradición popular. Cando Galicia é integrada no Imperio Romano, aparece a escritura, e entón aí digamos que empezan a convivir dúas tradicións totalmente diferentes. Unha, a tradición oral, que van a manter os campesiños en zonas rurais hasta o século XIX ou hasta principios do século XX, e outra unha tradición culta. Entón, quero decir que, inda que pensemos que ca chegada aos romanos ou co cristianismo, ou, por exemplo, esa práctica cos podomorfos ou a relación cos petróglifos finaliza, seguramente non é así. Seguramente sociedades que non utilizaban a escritura, sociedades campesiñas, seguiron utilizando conservando de alguna forma ese certo recordo, certas tradicións, por exemplo, mesmo dos podomorfos, que acabaron elexindo, en vez de elexir o xefe do castro, pues elexían os alcaldes, o máis parecido que pode ser un xefe dun castro, ¿no? No. Una serie de un grupillo de amigos seguidores de la arqueología, hemos escuchado muchas veces en este grupo que estos círculos concéntricos serían lugares a donde conducir los animales antes de cazar, en vez de cazarlos con lanzas o con flechas, un lugar a donde conducirlos y que quedaran atrapados. Se escucha a menudo. Sí, hay paralelismos etnográficos sobre
sobre iso, non? Moitas veces de levar os animais a lugares empantanados, a lugares onde se podan mover con dificultade, facer trampas, de xeito que queden inmovilizados e cazalos, por exemplo, cunha lanza. Porque, de feito, o sea, cazar un cervo a flechazos cosa moi complicada, non? O normal é que se falle inmovilizalo de alguna forma, que quede inmovilizado en algún sitio e aí atravesalos cunha lanza, non? A única forma realmente que se pode facer. Entón, pudera ser... en Suecia sí que me mostraron arqueólogos dali lugares trampas para iso, para que se, digamos, no seu caso, sobre todo son alces, que quedaran atrapados, non inmovilizados, e aí eran cazados desa forma. E entón, que os ciclos concéntricos poden representar trampas, lugares de caza, sí, claro. Si aceptamos que pode estar representando lugares con distintos significados, un deles pode ser unha trampa, claro. Claro, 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 efectivamente. Hai algunha pregunta máis? Temos 5 minutos, dá para unha. Se non... Vale, pois con isto concluímos os actos do Día Europeo de Arte Rupestre. Unha vez máis, moitas grazas tanto ao noso conferenciante Manuel como a todos os asistentes, e agardo que disfrutarades do evento. Moitas grazas.